¿cuánto tiempo tenía que estar usted en esa situación para ser atendido en urgencias? Xa lle digo eu, entre 6 e 8 horas, a que non o sabía. Non o sabía, como iba a saber o que pasa nos servicios de urxencias da pública. Pois que está colapsado, e si, está colapsado, como está colapsado o sistema sanitario galego, por unha gripe, si. Pero non é pola gripe A, nin é pola gripe B, é pola gripe PP, que é unha doenza diferente que a queixa a mala xestión do sistema público galego, pero que afortunadamente se está desenvolvendo vos anticorpos contra ela.